Televisión. Hola, que tal? Xa estamos no aire, cos pilas cargadas. E un montón de cousas que contar. Dende o colexio Nosa Señora do Rosario de Alzúa. Para todos e todas vos. Novas frescas. Ideas geniales. E risas samoreas. Isto é... Voces Escolares. Lo llevamos vivido. Paperback writer. Bos días a todos. Hoxe estamos nesta maravillosa radio os alumnos de segundo da ESO, Catalina, Isabela, Aarón, Mateo e Paula, e imos falar sobre o Día do Libro. Por que se celebra o 23 de abril o Día do Libro? Porque nesta data coinciden a morte de Miguel de Cervantes e William Shakespeare, ambos íconos da literatura universal. Por certo, algún de vos sabe como se fai un libro? Ai, sí, investiguei no outro día no papagaio da biblioteca. Faríase así. Primeiro, o escritor ou a escritora redacta a historia. Logo, a editorial encárgase de corrixir as faltas de ortografía. Unha persona da editorial crea o libro, xuntando nun programa de ordenador o texto e as imaxes. A imprenta recibe o deseño e o imprime. A imprenta envía os libros a unha distribuidora das librarías. A libraría comeza a vender o novo libro. A nosa recomendación dun libro para que podas ler este verán e non te poidas aburrir nas vacacións é... O segredo da casa de Formoso. Trata de David, de 18 anos, é un galego que vive en Nova Jersey e quere volver á súa casa, pero algo llo impide. E para os máis pequenos, El Capitán Calzoncillos e El perverso plan del profesor Pipicaca. Jorge e Berto están a punto de facer que un científico enloquecido e sen escrúpulos se apodere do planeta enteiro. Bueno, e pois con isto deixamos vos para que poidades ir comenzando con estes maravillosos libros. ¡Hasta pronto! Ao final. Agardamos que vos gustara. Moitas gracias por escoitarnos. Non os perdades o próximo programa. Teremos máis sorpresas. E moitas cousas que contar. Hasta a próxima. Adeus. Un sueño.